O lobo desempeña un papel fundamental para o equilibrio biolóxico dos nosos ecosistemas, pero é posible a súa coexistencia cos intereses económicos no medio rural? Nós si creemos que é posible. En Unións Agrarias non estamos en contra do lobo, pero si dos danos que produce. A prevención destes danos será un dos asuntos de análise no terceiro Congreso Ibérico do Lobo que traerá a Lugo a Asociación Galega de Custodia do Territorio co patrocinio da Deputación. É a primeira vez que se celebra en Galicia tras pasar por Soria e Portugal. Que se vexan as diferentes investigacións que se realizan para que se poida mellorar na súa conservación, pero que tamén na súa xestión, que produza menos daños na gandeiría ou que eses daños se poidan determinar correctamente se son de lobo ou se son de outras especies. Con máis fauna salvaxe, que hai moito problema, que é o jabalí, pois sí que pode producir un equilibrio, porque o lobo, teoría que come o jabalí. As xornadas desenvolveranse do 23 ao 25 de novembro e nelas daránse cita os mellores investigadores de Europa sobre a especie, como Luigi Boitani ou Claudio Silleiro. As prazas están limitadas a 200 e os interesados xa poden solicitalas na web que ven na pantalla.